bueno, voy a falar un poquillo y después, como estamos rodeados hoxe de personaxes ilustres, pois tamén van a falar eles un pouco despois, vale? Entonces, boas tardes e benvidas a todos. Esta é unha exposición que empezou en Vila Martín, que era o concello de Luis Nogueira, e agora trasladamos ao barco. Non sabemos a donde irá despois, xa veremos, pero estamos moi contentos de que este aquí, porque ao fin e ao cabo o barco é o seu sitio de residencia destes últimos 40 anos, que é onde traballaba aí, onde entrenaba no Club Adas, non? Ademais de ser un grandísimo deportista, Luis, que por lo que coñece a maioría da xente, escribía, era un gran lector e era, como vedes, un maravilloso fotógrafo. Queremos compartir con vos unha mostra do que él facía. Luis paraba pouco na casa, pero non se aloxaba moito dela. Era moi comarcal. As súas viaxes eran de ida e volta no día. Aí facía as súas fotos, se relacionaba coa natureza e coa xente do lugar e desplegaba todos os seus encantos porque era onde mellor se atopaba. Aquí tedes parte dos seus escritos, fotos, os seus libros de cabeceira, unha pequena parte dos obxectos que teñen que ver coa súa carreira deportiva, porque ten moitísimos máis. Non vos podedes imaginar cando morreu atopamos medallas debaixo dos asientos do coche.